O Recuncho dos Libros, o programa da Radio Pública Municipal no que imos repasar a actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. O Recuncho dos Libros, o espazo para a lectura de Radio Eume. Ola, que tal? Son Pepe Capelán e douvos a benvida a un programa máis ao Recuncho dos Libros, o espazo cultural de Radio Eume no que facemos un percorrido polas distintas actividades que nos propoñen dende a Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. E como cada programa, acompáñanos a súa responsable, Anabel Alonso. Que tal, Anabel? Benvida a un novo Recuncho dos Libros. Hola, bo día. Ben, estamos en plena semana de festas e a pesares de que o luns é festivo local e o Día do Carme para os ponteses e pontesas, non deixamos de lado as novidades que propoñedes coma sempre dende a biblioteca. Non quixemos pasar por alto e preferimos, pois eso, que nos recomendedes, coma sempre, publicacións, tanto para o lector adulto como para o público infantil. Así que, contanos que nos propoñedes esta semana. Pois traigovos un álbum para rapaces prelectores de 0 a 6, para nenos e nenas que aínda non saben ler, que se chama El viaje de Candela, de Alessandro Montagnana, un autor italiano que se dedicou, bueno, aunque fixo inicialmente unha carreira científica, creo que enxeñería naval ou algo así, despois se dedicou a literatura infantil como ilustrador e tamén como escritor. Nesta historia del viaje de Candela, que está ilustrada e escrita por él, nos conta pois a historia de un vagalume que non sabe o que é, non sabe que tipo de animal é, digamos que lle vai preguntando aos outros animais que animal é, e que descubre, digamos, quen é gracias a unha nena que polas noites vai ao monte porque ve as luceciñas dos vagalumes e quere investigar un pouco, ¿no? E vai un pouco sobre eso, sobre a identidade, sobre a amizade, ¿no? E digamos que xuntas se axudan a descubrir o mundo, ¿no? Ten ese encanto que ten este animal, que a mí me parece que é un animal que a todos nos transmite moita fantasía, non? E que son moi bonitos, e además, bueno, ten ese nome, bueno, en español luciérnaga tamén é bonito, pero que vagalume ou lucecú non ten rival, o sea, debe ser outras palabras máis bonitas da lingua galega. E nada, convido-vos a que lle botedes un ollo a este álbum, que está moi chulo. Sí, ademais creo que falábamos fai unhas semanas precisamente destes contos ou destas historias de literatura infantil que están protagonizados por animais que non son moi frecuentes, non lembro agora a obra, quizáis ti si faz memoria, pero falábamos de algunha publicación que estaba protagonizada por animais que non... era, creo, ¿no? Sí, é certo, que xustamente se caracterizaba por eso, ¿no? E en este caso volve a pasar lo mismo, porque non é tan habitual que a protagonista, digamos, seña un vagalume, unha luciérnaga, neste caso en castelán, ¿no? Sí, que ademais é un animal que, bueno, dentro do que é a cultura popular galega tamén hai moita lenda arredor dele, como ti dicías, non? Ten moitos nomes, vagalume, lucecú, por exemplo, na miña zona chamámoslle unha vella facendo nas papas, porque claro, ese... Sí, porque se ve así de noite e realmente, pois bueno, é unha pena porque cada vez se ven menos, non? Pois pola contaminación, porque se está urbanizando moito tamén en zonas rurais, é un animal moi delicado, que ten un hábitat moi característico. Pois mira, pois tamén é unha bonita maneira de achegar este animal a veces tan descoñecido a estes prelectores. Sí, que seguramente a mellor nunca viron unha realidade, o sea que realmente está ben. Ben, esta sería a publicación en lingua castelá, pero tamén sempre nos traedes algo en lingua galega. Pois en lingua galega tamén vos traigo outro álbum, en esta ocasión para un pouquiño máis maiores, nenos que xa len, Gato Cono, e me parece un álbum moi gracioso, moi divertido. Bueno, é de Sarah Howden e está ilustrado por Carmen Mock, o edita Patas de Peixe, que edita uns libros moi chuliños, a verdad, e a traducción está feita por Laura Sáez. E conta a historia dun gato que lle poñen un cono destes que se ponen aos gatos cando teñen algún tipo de ferida ou de algo así, e entón ao principio está o pobre feito está moi disgustado porque non pode facer nada, o cono, vamos, o ten agobiado. Pero despois descubre
descubre que o cono lle permite facer algunhas cousas que antes non podía, como por exemplo que se lle volca un bol e de repente recibe toda esa comida dentro do cono e entonces a pode aproveitar, o que o cono pode finxir que está nunha mesa e comerse o xeado que está preparado para a festa. Digamos que empeza a toparlle unha serie de aplicacións moi simpáticas ao cono, non? E finalmente, cando yo quitan, pensa que ao mellor non estaba tan mal e empeza a buscar a posibilidade de que lle volvan a poñer. Digamos que hai máis a mensaxe un pouco que transmite o conto é que incluso das circunstancias máis desagradables sempre se lles atopa a veces pois unha cousa boa, non? E que a veces o que vivimos como unha pequena catástrofe pois non é tal, non? E, bueno, o libro é moi bonito, ten unhas ilustraciones moi chulas e moito sentido do humor. E, bueno, me parece que é moi expresivo porque o gato se lle ve moi disgustado cando lle quitan e cando lle ponen un cono por primeira vez e me parece, bueno, moi chulo. E temos a versión do can. Tamén temos can cono, aparte de gato cono. Bueno, pois sí, como diste, non, que como é habitual, non, neste programa temos moitos dos libros dos que falamos, é unhas ilustracións moi chulas, unha letra moi doada de ler para eses nenos e nenas que se están iniciando na lectura e ademais, claro, pois unha historia con moita carga humorística, así que, bueno, pois unha lectura moi recomendable para agora este mes que nos queda de vacacións. Sí, para pasalo ben un rato. Ben, pois, che parece, vemos agora as novidades que nos propoñedes para o público adulto, a ver que nos traedes esta semana de festas. Pois para o público adulto traigos unha novela negra, típica, que está estupenda para levar á praia ou ao lago e pasalo o rato, dunha autora que o está petando en ventas e tamén aquí na biblioteca, Frida McFadden, a autora desta serie tan coñecida de La Asistenta, unha serie de intriga, e este libro foi un dos primeiros que escribiu e conta a historia dunha rapaza que empeza a traballar como enfermeira nunha cárcere e resulta que digamos que nesa cárcere está cumprindo condena unha persoa que la conoce de cando era nova e que está ali pola súa testemunha, digamos, ou pola súa culpa, digamos. E entonces toda esa circunstancia que empeza a darse ao redor dese feito e de como van, ao mesmo tempo que vemos a relación que se establece aí, vemos ese caso antigo que levou a esa persona ao cárcere revisitado, digamos, ou vendo que ao mellor todo non era tal como parecía. Bueno, unha historia moi adictiva, como todas as de McFadden, que están estupendas para esta época de verán, de ler cousas así que non nos rompan a cabeza, digamos. Sí, ademais, como sempre dicimos, non, aquí no Recuncho dos Libros, que realmente o xénero da novela negra está sufrindo un auxe, un repunte tremendo nos últimos anos e que hai moitísima variedade de propostas literarias dentro deste xénero, por que non dicilo, como ti comentabas, non, unha autora xa moi recoñecida deste tipo de obras, pois sí, unha lectura destas, a pesares de que o mellor a temática sexa un pouco intrigante, pois sí, moi agradable, moi agradecida para ler así, e como diste, que non nos rompa moito a cabeza. Sí, destas novelas que te enganchan e que consiguen o que prometen, que é evadirte da túa vida real e da cotidianidade e destos teus problemas. Ben, outra proposta máis para público adulto en lingua galega. Pois nesta ocasión traigovos un ensaio que me parece que está moi, bueno, que a mí me parece moi interesante, de Fernando Fernández Rego, que se chama Anos 80, movida, atlantismo, vanguardismo, underground. É un repaso, digamos, pola movida musical galega dos anos 80, moi interesante, vai con moitas fotos dos grupos e tal, e vai facendo como un percorrido, primeiro como unha especie deixando como a base dos antecedentes desa movida, despois xa grupo por grupo e cidade por cidade contando os grupos que nese momento triunfaban en cada sitio, no? E vendo un pouco a evolución
deses grupos e teñen, pois ten fotos dos grupos, pero tamén fotos de recortes de prensa que recollían, pois, digamos, os concertos dese momento e todo eso, e claro, aparece como a historia de grupos moi coñecidos, Os Resentidos, Sinestro Total, Aerolíneas, Astaroth, o sea, un montón de grupos, digamos, que nese momento puxeron a Galicia, digamos, que no panorama musical nacional, ¿no? E moi interesante, e que foi, digamos, chega como hasta finales dos 80 e xa empeza a falar de algúns grupos dos que foron despois tamén nos 90, toda esta, os Bravú e toda esta, un pouco unido tamén a veces ao éxito do Xabarín, porque todos esos grupos fixeron ali pois vídeos e músicas para eses programas, e foi un momento de verdad dorado, digamos, do rock e do pop galego, e me parece un libro moi interesante porque é moi completo e que ten unha mirada así como moi global sobre toda esa época. Moitos destes grupos continúan todavía hoxe en activo, ¿no? E os que non continúan en activo foron xermen ao mellor de outros grupos que están ahora mismo traballando, e me parece moi interesante, a verdad. Sí, como ti dis, dende logo que, bueno, sempre se adoita falar que si dos anos 80 a movida madrileña, porque din que foi, pois eso, o xermen dun cambio cultural e mesmo ideolóxico, pero aquí en Galicia tivemos a nosa propia movida, que tamén influiu a nivel nacional, como ti dis, polo que estamos vendo, non? Estamos pasando aquí as follas do libro, moi completo en canto a acompañar con publicacións de fotos, artigos de prensa, sirve para entender tamén o contexto musical dese estoupido que se viviu nos anos 90, como ti comentabas, non? Con a irrupción do rock bravú, un grupo para min que é fundamental nese cambio musical que sufriu Galicia, que foron os Diplomáticos de Monte Alto, Heredeiros da Cruz, pero claro, todos eses grupos beberon destas fontes, e tamén é moi interesante poñer en contexto como xurdiu precisamente esa movida galega que quizáis tivo o seu epicentro en Vigo, pero que tamén sufriu esa explosión en outras cidades, aínda que tivese menos repercusión, se aínda por riba vai máis alá, chega ata os anos 90, pois claro, non podemos esquecer que aquí un grupo da comarca de Ferrolterra como Los Limones tamén tivo unha importancia capital dentro do que foi o pop e o rock de principios dos 90 a nivel nacional. Sí, se recollen aquí os Limones, e estes grupos además que tiñan un rollo moi punk, moitos deles, e que moitos estaban relacionados tamén con cuestiones sociais como as reestructuracións da industria, coa crise, con todo isto, uns anos 80 onde foron as reconversións navais, quero dicir, donde digamos que a situación era moi complicada, tamén uns momentos nos que toda a cuestión do narcotráfico estaba en pleno auxe, quero dicir que había unha cuestión social tamén que favoreceu, eu creo, toda esta movida, digamos, e autores que son de culto aínda, Siniestro ou Resentidos ou Golpes Bajos, que son grupos de culto hoxe, non? Entón, me parece que moi aqueles persoas que son afeccionadas, digamos, a música, me parece moi interesante, e a mellor nos axuda a recordar certos grupos e a intentar recuperar pois eses temas, non, de esa época. Sí, que eu incluso quizáis ir un pouco máis alá, non? Mencionaba antes como de pasada que houve un cambio musical, pero tamén político. Ti mencionabas o cambio social, e xa non só para os amantes da música, que isto para a xente, xa non só os que somos dunha xeración determinada, senón incluso para a xente moza. Penso que esta publicación lles vai a servir para entender desde algo tan lixeiro, entre aspas, como pode ser a música, para que entendan, non, todos eses cambios sociais que se viviron en España e en Galicia, ao sair dunha dictadura, entrar na democracia, pero que viñan acompañado de crises económicas como a reconversión naval, etcétera, etcétera. Entón penso que abordar todos eses cambios sociais e políticos a través precisamente dun movimento musical como foi a movida, quizáis a xente de moza tamén lle poida resultar interesante.
Sí, e ademais, digamos que non eran grupos complacientes, digamos, ¿no? Quero dicir que toda esta cuestión punk e todo eso pode resultarlle ao mellor a xente de hoxe moi curiosa si a estudia, digamos, ou si a mira, porque ao mellor temos a idea de que é un rollo moi carca e cando eso que nos pasa moitas veces tamén na literatura, ¿no? Que hai autores de moito tempo atrás que resultan máis modernos que algúns que están escribindo hoxe, e neste caso pois o mismo, ¿no? Estes grupos resultan a veces máis modernos que outros que están traballando hoxe. A mí que me pareceu moi interesante, a verdad, o libro. É certo que eses anos 80 foron vitais en España, ¿no? E en Galicia igualmente, porque foi un cambio social espectacular a nivel de liberdade creativa, a nivel de liberdade individual. Foi brutal e digamos que hai moitas cousas aí políticamente incorrectas que non sei se hoxe se poderían facer, seguramente non, pero que nese momento foron unha liberación, e entonces me parece un texto moi interesante. Pois, dende logo, anoto na miña, digamos, na miña libreta de pendentes esta publicación, este libro sobre a movida de Fernando Fernández Rego. Deixamos agora atrás as novidades, continuamos avanzando na semana e pasamos ao martes dedicado aos cómics. E agora traigo un clásicón. Frank Miller e Batman año 1. O sea, cando Miller recolle o personaxe de Batman e lle dá totalmente corpo, humanidade e narra ese primeiro ano de Batman cando decide cando Bruce decide coller este alter ego de Batman, por que o fai, e é un cómic ao mellor non moi superheroico, pero sí que conta toda ese pouso, ¿no? Os erros que comete tamén Batman ao principio e todo eso, e tamén en consonancia co personaxe de James Gordon, o detective do Departamento de Homicidios, que casi é tan protagonista no cómic como Batman, e como os dous, digamos que de formas diferentes pretenden librar a Gotham da delincuencia e tal. Fundamental creo que marcou como marcou unha maneira de ver ao personaxe a partir deste momento. Frank Miller é, un autor estupendísimo, encima está ilustrada por Mazzucchelli, que tampouco se prodiga tanto no mundo do cómic, e é un libro estupendísimo, e foi orixen de algunhas adaptacións cinematográficas, dunha novela de animación, dunha película de animación, pero tamén de que se cree que está digamos que no cerne de Batman Begins, hai moitos aficionados a este personaxe, digamos que para os aficionados non lles descubro nada, ¿no? Pero ao mellor as persoas que todavía nunca se achegaron a Batman poden empezar por este año 1, que realmente mostra un Batman como máis humano, digamos, e máis carnal, e a mí me parece que pode resultar moi moi guai. Sí, ademais é un dos personaxes emblemáticos, non, da historia dos cómics de superheróis, porque precisamente non ten superpoderes, pasa un pouco como o seu homónimo no universo Marvel, Iron Man, pero sí que é verdade que quizáis Batman xunto con Superman foi o herói ou superherói que máis adaptacións cinematográficas ou no audiovisual tivo, neste caso, pois sí que se revisa esa parte máis humana, non, é menos divina do heroe ou do superheroe, a súa motivación, e que tamén hai unha obra audiovisual, unha serie que se chama Gotham, que precisamente percorre todos eses anos previos á conversión de Bruce Wayne en Batman, como a cidade de Gotham de repente pois sofre, non, toda esa invasión de villanos, de mafiosos, e cales son os motivos reais que conducen a Bruce Wayne a converterse en Batman. E sí que é verdade que, unha das aproximacións cinematográficas máis laureadas, dende logo, foi o Batman de Nolan con esa triloxía, sobre todo coa segunda parte, non, pola interpretación de Joker de Heath Ledger, que, finado, pero que quedou para a historia, e que din que é quizáis a mellor película de Batman, precisamente porque por ese retrato tamén, por ese
ese dilema, non, entre o heroe ou superheroe que a veces fai o incorrecto para salvar por un ben maior, por así dicilo, non? É un villano que é un villano sen ningún tipo de xustificación. É o eterno dilema de si o fin xustifica os medios, non? O sea, totalmente. E además, claro, ao mellor para os que non son moi afeccionados ao cómic, resulta extraño que un personaxe como Batman o debuxe e o escriba xente diferente, non? E que cada unha lle dea o seu toque personal e a súa maneira de entendelo, non? Estamos máis afeitos ao mellor os que lemos literatura que non é de cómic a que pois un personaxe non o traten autores diferentes. Sin embargo, no cómic eso é moi habitual. Hai moitas persoas que dibuixaron a Superman e que fixeron historias de Superman, e con Batman pasa igual. E eu creo que esta é unha das máis interesantes, porque claro, Frank Miller é un dos grandes do mundo da banda deseñada, non? Entonces, bueno, unha forma de achegarse aos superheróis. Sí, ademais, bueno, as ilustracións, porque temos aquí a publicación, as ilustracións lembran moito aos cómics clásicos do primeiro Batman, non? Polo traxe que leva, bueno, pois o estilo, non, gráfico do debuxante neste caso, entintado, as cores e demais, e sí que é unha lectura, como ti dis, moi recomendable para aproximarse a un dos personaxes máis emblemáticos do mundo dos superheróis. Se che parece, continuamos camiño pola semana, pasamos ao mércores de Entreversos para falar de poesía. E tamén seguimos cos clásicos. Traigo vos unha poesía completa de Cavafis, que nesta ocasión é unha traducción ao galego, nesta tónica de últimamente de recuperar algúns clásicos ao galego, non? Como xa fixemos en programas anteriores. E moi interesante porque Cavafis é como o referente de moitísimos autores posteriores. É probablemente un dos poetas máis importantes do século XX, o que devolveu sin dúbida o maior expoñente do renacemento da literatura grega actual, o sea, actual, no grego actual, e os seus poemas que teñen certa sensialesa técnica, digamos, pero recollen moitos personaxes históricos, tamén todo o mundo da homosexualidade, e hai algúns, bueno, por exemplo, ten este poema de Ítaca que xa é como unha especie de non sei, de tópico literario ao que recurren moitísimos autores, esta historia da viaxe e do que importa é a viaxe e non tanto o destino. É un autor que naceu en Alejandría, estuvo temporalmente vivindo en Inglaterra na súa infancia, pero despois volveu a vivir sempre en Alejandría. E só se publicou unha pequena parte da obra, nada, en vida, e despois se publicaron os poemas unha vez que morreu. Un autor fundamental na obra de autores como Lawrence Darrell. Falábamos outro día aquí do libro do seu irmán de Darrell, e si biche desa serie esta de los Darrell, Lawrence Darrell está escribindo en Corfú e está moi influenciado polo mundo de Cavafis, ou por exemplo de Coetzee, este autor sudafricano que é maravilloso, que vos recomendo se non lichedes nunca porque é la leche. E Cavafis, eso, me parece este libro está moi chulo, ten un mogollón de anotacións explicando todas as referencias históricas que mellor se nos poden escapar hoxe. Ten tamén como unha especie de epílogo no que se fala do autor, e unha edición bonita además, e me parece, bueno, unha maneira de achegarse. Además é unha poesía relativamente doada que eu creo que lle pode interesar a calquera, aínda que non seña un gran lector de poesía, e recomendo vela moito. Sí, ademais, como ti dicías, non, o comezo de falar sobre esta publicación, unha poesía ao mellor técnicamente simple, no sentido de que tampouco excesivamente complicada, que fai que sexa máis doado o achegamento aos que non estamos moi relacionados ou moi afeitos a ler poesía, e ademais que xa o dicimos aquí e comentámolo en moitos outros programas, non? Coa complexidade que implica a traducción ao galego, que por unha banda fainos máis próxima, quizáis aos que somos galegofalantes estamos máis afeitos a ler e a escribir e a falar en galego, que parece un doble traballo, porque non é só traducir, senón tamén reescribir de
algún xeito, non, esa poesía que non perda un ápice desa intención evocadora que ten a poesía. Claro, isto que se di que a traducción é unha traición, o sea, non, que veñan da mesma... Pero é que realmente, claro, non nos perderíamos estes autores maravillosos se non houvese traductores que... Eu creo que esta traducción é moi interesante porque, aparte da propia traducción, hai un montón de notas, o que axuda moitísimo a comprender os poemas, non? Sobre todo por todas esas referencias históricas que ten a historia clásica, que ten Cavafis e que ao millor se nos escapan. Entonces, eso me parece moi interesante. E bueno, eu recoméndovolo e creo que además que vos vai a gustar, o sea, que é un autor que a mí me parece que todos aqueles que leron Ítaca, por exemplo, saben que lles vai a encantar este libro. Moi ben, pois seguimos agora, pasamos xa aos xoves, donde sempre nos recomendades unha obra literaria que vai acompañada da súa versión audiovisual. E seguimos cos clásicos. En esta vez recomendo o libro de Xulio Verne, La Vuelta al Mundo en 80 días. Creo que temos versión en galego e en castelán. Bueno, non necesito explicar a novela porque todo o mundo a coñece e deu como consecuencia moitas obras audiovisuais. Destacaría a primeira película de 1956, que ademais vin hai pouco e que me parece chulísima, que no seu momento tuvo un montón de Oscars e que está protagonizada por David Niven e Cantinflas facendo de Passepartout, que é maravilloso porque a verdad é moi gracioso e é moi interesante. Esa novela tuvo un montón de Oscars, esa película interveñen na película Shirley MacLaine, Frank Sinatra, é dicir, está cargada de estrelas, digamos, e unha película super interesante. Hai unha versión, desde o meu punto de vista, con menos sorte, protagonizada por Jackie Chan e Steve Coogan, que se alonxa bastante máis da novela. E logo non podemos deixar de falar da serie de debuxos animados, claro, de A Volta ao Mundo de Willy Fogg. Toda a xente que ten agora 40 anos creceu con esa serie, moitas veces incluso esa tonada, no, do inicio da serie que cantaba Mocedades, a escoitamos aínda moitas veces por aí. O ano pasado fun a un concerto de Mastodonte onde o propio Asier cantaba un momentiño esa tonada, ¿no? Me parece que esa serie foi como moi interesante, moi esa con D'Artagnan, as dúas series que fixo a Televisión Española en colaboración con unha compañía xaponesa e que foron super interesantes, con animales antropomórficos, sí, moi chulo, e que todas nacen desta novela maravillosa que vos recomendo porque a novela é super entretida. As novelas de Verne son como un soplo de aire fresco, o sea, eu creo que calquera adulto, que parece que agora temos como relegado a Verne para os rapaces, e calquera adulto pode disfrutar destas novelas de aventuras con moitas cuestiones científicas, con moitas cuestiones xeográficas, un autor que tiña unha cultura enorme e que se anticipou a moitos inventos e a moitas cousas científicas que sucederon despois. Esta novela é maravillosa e as películas, especialmente a película do 56, é moi chula. Animadevos, creo que está en Filmin e a serie seguramente é posible que este en RTVE Play, e me parece que calquera destas opcións está guai. Sí, ademais que como unha viaxe á nostalgia, falábamos, non, nas novidades desa viaxe aos anos 80 da movida galega. Isto é unha viaxe, dende logo, como distíos que temos máis de 40, un viaxe á nosa infancia, e que, mira, tamén é unha oportunidade de compartir esa serie de animación cos que tedes fillos para, bueno, pois contarlles unha historia
tan fermosa como esta novela de Xulio Verne a través dos debuxos dos que nos gozábamos cando éramos nenos e como distí, ten obras maravillosas que se poden disfrutar hoxe en día. Eu lembro as idas que máis me gustaron no seu día, a parte dista, lembro a de Viaje al centro de la Tierra ou El rayo verde, por exemplo, que tamén ten unha grande carga científica, a pesar de que despois hai toda unha historia romántica detrás de todo iso, pero que se disfrutan perfectamente hoxe, pois como falábamos referíndonos a esta novela negra que recomendábamos nas novidades, nunha tarde solleira destas de praia baixo a sombrilla, porque son un auténtico disfrute as obras de Xulio Verne. Eu acabo de reler o ano pasado Miguel Strogoff e foi encantador, o sea, e ademais unha versión en galego tamén, que unha traducción que se acaba de facer en galego, un libro moi interesante, e, bueno, e eu recordo de nena, por exemplo, que me encantara Los hijos del Capitán Grant. Creo que o sea, é moi interesante Verne, moito, e me parece que además, ahora que temos a opción tamén de ler parte das súas obras en galego, é moi creo que é un autor que nunca defrauda. E logo para a xente, para o público juvenil, é unha literatura moi interesante, porque é entretida e ao mesmo tempo aprendes un montón de cousas, e creo que bueno, que hai que volver outra vez aí a Verne. Moi ben, pois como esta semana é un pouquiño diferente, tiñamos o festivo do luns, pero non quixemos deixar atrás esas novidades, esas recomendacións. Agora sí que o venres pois é festivo, é o día do Apóstolo, e xa, pois bueno, non temos tampouco máis que propoñer esta semana. Collemos ese día de lecer para a biblioteca e damos por rematada esta semana no Recuncho dos Libros, non é así, Anabel? Sí, un bo día da patria a todos e un bo día da Fraga. Moi ben, pois moitísimas grazas, como sempre, por acompañarnos neste espazo de cultura na Radio Municipal das Pontes. Gracias a vos. Pois isto foi todo no Recuncho dos Libros de hoxe. Nos volvemos a vindeira semana con máis novidades e actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. Que teñan unha moi boa semana e lembren que, como dirían os da Ría, hai que ler, inda que sexa sempre o mesmo libro.